Todo apunta a que unha banda organizada está aproveitando as datas de Nadal para asaltar vivendas particulares nunha ampla área do interior da provincia da Coruña e incluso na Estrada, xa en Pontevedra. Relatan roubos nas casas vixiando cando están baleiras nos concellos de Teo, de Boqueixón, na Estrada, en Vedra. Incluso un veciño colleu os delincuentes in flagranti, pero non os deron atrapado. En Vedra teñen moi presente a procura dos ladróns aos que un home colleu na hallada na súa propia casa en Sarandón. Foi un dos asaltos máis sonados dos que están sufrindo estes días no concello. E xustamente estaba entrando o veciño na casa e o coche que estaba esperando por os ladróns que estaban dentro debeulle avisar, entonces el veu-nos escapar a correr. Entonces fíxose unha pequena batida, pero nada, non se encontrou nada. Houve unhas horas que anduveron por separar os dous individuos e máis o coche que estaba esperando por eles. Pero bueno, a policía, a Guardia Civil xa veo, xa viñan de entrar en San Julián, viñan de entrar en Troves a mesma tarde. Denunciáronse roubos semellantes en Boqueixón, en Teo, na Estrada. Os veciños incluso falan de modelos de vehículos concretos e temen deixar as vivendas soas. Salín de traballar, cheguei a casa sobre as 8 menos 25, máis ou menos, e encontreime a casa revolta, o sea, porque me dixo a Guardia Civil que cando se empeza a facer de noite sobre as 6 da tarde, que cando van a abrir, entraron na miña en dúas máis. Ese día, e a semana noutro lado, e a seguinte semana noutro lado. E estaba a ventana da parte de atrás aberta, rota, e todo, o sea, a casa deronlle a volta, literalmente. O sea, bueno, levaron ollas e os cartos que ven efectivo. Aquí a veciñanza está preocupada e toma medidas para ter conta das súas propiedades. O que máis ou que menos, trata de poñer alarmas e comprar cans. Sí, supoño que o da alarma pois é unha boa seguridade, pero eu creo que máis que no sistema de alarma debería estar pois na Garda Civil ou a Policía. Así as cousas, piden máis roldas das forzas de seguridade polas zonas rurais destes concellos.